Tras su estancia ayer en Fitur, Manuel Baltar evaluaba esta mañana la presencia de la provincia en la feria. Pois é un traballo perfectamente planificado, previsto, que forma parte dun programa de goberno, de xestión e estrategia operativa do goberno provincial e que o día que vemos que fructifica, pois evidentemente pois é unha alegría porque competimos, somos candidatos en diferentes cuestións e ao final vemos que a xente pois recoñece o esforzo e sobre todo o racional plantexamento de todo canto se leva dentro do goberno provincial. Manuel Baltar hizo referencia también al repentino fallecimiento de Guillermo Lago, asegurando que los compañeros de partido están todavía conmocionados tras la muerte del alcalde de Agudiña. Dunha persona apoiada elección tras elección masivamente polas súas veciñas e veciños, un home absolutamente ilusionado. A semana pasada hai días que falei con el, tan ilusionado como o primeiro día que chegou a alcaldía de Agudiña, que cando eu o coñecín, e sempre con proxectos, con propostas, con cuestións, e, bueno, pois, unha perda grandísima, a solidaridade coa familia e que vai ser, como era ata agora, pois un exemplo para todos, ser unha voz autorizada e respetada dentro da nosa formación.